A imaxe da Galiza en Portugal é un libro publicado pola editora A Través, unha encomenda amável da editora A Través que espella a outra perspectiva da imaxe da Galiza, ou a outra parte do espello sería a imaxe de Portugal na Galiza que traballou o meu colega e amigo profesor Carlos Quiró. Estes dois libros, estas dúas propostas, estes dous ensaios, de alguma forma questionanse, abordan esa cuestión das imaxes a volta, digamos, do río Miño. Relativamente ao libro do cual eu sou autor, A imaxe da Galiza en Portugal, direi que se estrutura dunha forma relativamente simples. Iniciase con un pequeno capítulo acerca das unhas questões máis terminolóxicas ou conceituais acerca da, da imaxe, imaxinarios, imagotipos, imagoloxía, estas questões que son de alguma forma utilizadas no libro. Se ben que direi o libro ten unha orientación máis divulgativa, non é un libro académico. Há un pequeno tamén subcapítulo acerca da, das imaxes ou das, do percorrido imagolóxico da Galiza históricamente considerado. E depois, digamos, o foco central son dois capítulos onde se aborda a imaxe da Galiza até 1936 en Portugal e depois de 1936 para a frente até a actualidade. Esta sería, digamos, a estrutura do libro. Entendo que esta proposta pode ser interesante para o público leitor tanto da Galiza como de Portugal porque pode, de alguma forma, suscitar alguma reflexión en función das hipóteses que aí son colocadas. É dicir, o libro, como digo, ten unha orientación divulgativa, non é un libro no que se apresentan respostas fixadas, máis ben é un libro no que se colocan hipóteses, ideas, reflexións e que facen parte dunha, dun pensamento en curso de unha persoa, neste caso eu, que se interesa por questões imagolóxicas a un e outro lado do Miño. Espero que todos os leitores e as leitoras da Galiza e de Portugal e de onde foren gosten desta proposta e contribúan en algunha medida a aproximar as dúas marxes do río Miño.